vai oíndo e cando oias vai cantando. Bo día, compañeiras brusas. Fala vos Ofelia Beiro dende un lugar sin marse. Aquí comeza unha aventura. Longa vida este soño compartido por mulleres galegas. Dende Galicia, para todas as mulleres que escoitan, teremos información, entrevistas, música e moito máis. Benvidas ao Aquelarre. Ola, benvidos a todos, a todas, a este aquelarre. Nesta semana queremos falar do primeiro congreso feminista Mulleres en Loita que se vai celebrar na fin de semana do 18 e 19 de novembro na localidade de Teo, na Coruña. Este congreso leva como título xenérico Transhumanismo, deshumanización que normaliza a mercantilización da muller. É un congreso que nestes 2 días, 18 e 19 de novembro, vai constar de 4 ponencias, 2 mesas de debate, unha proxección dunha peza interactiva titulada Transhumanismo, futuro distópico ou nova realidade, e unha proxección dun documental do que todavía non sabemos aínda o título, pero que estará relacionado coa temática que leva o Congreso. Hoxe están comigo compañeiras da Plataforma do Feminismo Radical. Teño a Eva. Hola, Eva. Hola, moi boas, encantada de estar por aquí outra vez. Teño a Karina. Hola, que tal? Hola. E teño a Uxía. Hola, boas. Bueno, pois así entre todas nós imos intentar pois facer un pequeno resumo, unha presentación deste congreso, do que dicimos que aínda quedan algunhas invitacións, así que se algún está interesado en acudir, tamén pode entrar na páxina web www.congreso.mulleres.gal. Bueno, eu iniciaría contándovos algo sobre a ponencia, primeira ponencia que vai abrir o Congreso, a ponencia de Alicia Millares, que é doutora en Filosofía pola Universidade de Oviedo e dende o ano 2020 exerce como profesora na UNED no Departamento de Filosofía Moral e Política. E o título da ponencia de Alicia Millares é Transhumanismo, de teoría filosófica a novo paradigma social. E nesta ponencia, que xa dixen que abrirá o Congreso, Alicia Millares tratará de expoñer como o transhumanismo, que é unha ideoloxía que augura unha intervención total na condición humana, impregna xa todos os ámbitos da sociedade e deriva nunha nova forma de misoxinia. Que me dicides, compañeiras, desta ponencia así superpotente que abre o Congreso? A ver, eu que saiba, Alicia Millares foi suxeito dunha grande censura por parte, bueno, en concreto, por parte de institucións oficiais do Concello de Santiago, que eu a través da Concellería de Igualdade. Da Concellería de Igualdade, sí. Porque ela tentara presentar un libro Delirio y misoginia trans del sujeto transgénero al transhumanismo. Tentou presentar en Compostela, en concreto na Casa das Mulleres. Aí foi onde se censurou esa presentación. Xa, e logo non se poido revertir, o sea, xa quero dicir, non houbo posibilidade de presentar o libro. Esta vai a ser a primeira aparición de Alicia Millares en Galicia dende aquela, non? Que eu saiba, máis ou menos. Non houbo posibilidade, non. O Concello de Santiago como que ofrecía a posibilidade de trasladar esa presentación que supostamente agredía os sentimentos das persoas trans e as persoas non binarias, así textualmente, pero, bueno, creo que incluso Alicia non estaba moi disposta a ceder ante esa censura, entón, pois non foi posible facer a presentación. Ao final é algo que tamén vamos a tratar neste congreso, no? Que ao final hai tamén unha ponencia dedicada xustamente á cultura da cancelación, precisamente por toda esta cuestión, no? Por toda esta persecución, esta caza de bruxas, de mulleres, bueno, que alzan a voz contra esta nova ideoloxía que está remetendo contra o feminismo. E tamén, por outra banda, pois, bueno, vamos a ter unha revisión legislativa de todas as implicacións que ten esta cuestión e como a lei tamén protexe
para que poidamos cancelar este tipo de ponencias, de intervencións académicas ou de outro corte, precisamente, pois bueno, a través da nova lei, no? Unha nova barreira de censura, digamos, para o feminismo neste caso. Sí, pois mira, xa que a nomeas, a ponencia sobre a cancelación, que se titula tal cual así, Cancelación do discurso feminista, a caza de bruxas. Esta ponencia vai estar a cargo de Juana Gallego, que é tamén profesora titular de periodismo dende 1989 na Universidade Autónoma de Barcelona. Ela tamén sufriu cancelación das súas clases no máster en Xénero e Comunicación nesta mesma universidade na que é profesora polo seu posicionamento político contra a lei trans e o concepto de identidade de xénero. Claramente sufriu aí unha cancelación na súa propia universidade. Se vos parece ben, falamos un pouquiño máis de como se vai desenrolar o Congreso. Por exemplo, mesas de debate. Hai unha mesa de debate que se chama Irrupción do transhumanismo nas aulas. Creo que Karina nos pode contar algo diso, verdade? Sí, é unha mesa formada principalmente por Ana Hidalgo e Silvia Carrasco, que, as dúas son profesoras universitarias e teñen moito bagaxe en activismo feminista e tal, e que teñen publicado un libro. Ambas as dúas son presidentas, copresidentas de Docentes Feministas pola Coeducación, que é unha asociación a nivel estatal para o estudio e promoción da coeducación como principal instrumento de innovación educativa e transformación social. Está formado por profesoras de todas son membro todas profesoras de todos os niveis educativos. En concreto, a lei trans perxudica no seu protocolo os principios de coeducación en concreto nos distintos protocolos das comunidades autónomas, algo que se reflicte moi ben, non? Entón, as dúas escribiron este libro que se denomina ou que se chama A coeducación secuestrada, no que se fala deste tema principalmente. En esta mesa o que pretenden é debatir os efectos da filosofía transxenerista que ten nas aulas sobre unha nova xeración educada nos valores instaurados nesta nova ideoloxía. Deste xeito se están infiltrando nos espacios educativos de relación mozas e mozas con consignos que contradín os principios da coeducación. Estou a lembrar agora un taller que vin outro día en redes de rapaces creo que era de 3 a 5 anos, no que se falaba do transxenerismo nas edades infantís e que se falaba, era increíble, de nenos que lles gustaba vestirse de nenas. O seja, vai contra os principais principios da coeducación no sentido de que fala de xeitos de comportarse propios de nenos e de nenas. E, elas... Didi, perdón? Sexismo, tal cual. Efectivamente, puro sexismo, é reforzar o sexismo, e ir en contra dos principios básicos da coeducación. E logo despois, outra cousa que tamén é importante, que tamén van tratar nesta mesa, é que a propia lei tamén exixe que os propios profesores anden pescudando pola aula estes comportamentos que se supón que non son acordes ao esperado para os nenos e para as nenas. É unha mesa que vai moderar Dolores Varela, que é profesora de ensino secundario e que é unha activista feminista histórica e integrante do grupo do Foro Feminista de Lugo e tamén é membro da PFRG. Eu coido que é unha mesa bastante interesante que pode aportar moita claridade ao risco real no que nos podemos atopar agora neste momento cos rapaces e cas rapazas. Non sei se Eva quería dicir unha cousa, pareceume que quería intervir. Sí, e que falando precisamente de todo o que ten que ver coa educación, isto que estabas a comentar agora, ao final non é máis que un cambio de paradigma educativo co que tiñamos fai uns cuantos anos, no que se decía que
non existían as cousas de nenos ou de nenas, sino que, como decían, no, os xoguetes non teñen xénero. E a estratexema que se está a seguir agora está fundamentada no puro neurosexismo, é volver outra vez os cerebros azuis e os cerebros rosas, solo que revestido dun halo de modernidade e transgresión que nada ten que ver coa realidade. Sí, no, a ver, eu supoño que elas, bueno, estou segura que elas van a profundizar moito neste tema, pero é unha cousa que nos debatemos moito e que incluso nas xornadas de formación para explicar a lei trans cas que anduvimos percorrendo toda a comunidade autónoma, incidíamos moito en que hasta que punto estas leis contradín outras leis, como por exemplo a Lei Integral de Violencia de Xénero, no sentido de que exixe que se anden localizando comportamentos diferenciados polo sexo cando a propia lei de violencia de xénero proíbe que se fagan ese tipo de distincións. A ver, é que todo moi complicado e todo é moi controvertido e eu creo que pode ser unha mesa moi interesante. A verdade é que sí. Pero bueno, non vamos a desvelar máis, vamos a deixar que... Vamos a desvelar todo, non vamos a desvelar todo. Aquí só estamos intentando... Estos son cebos. Mira, xa que falou Eva, voulle preguntar por unha ponencia tamén, como toda, superinteresante, máis centrada no ámbito xurídico. Chámase A pegada transhumanista na lei. Esta ponencia vai estar a cargo de Paula Fraga. Eva, contanos así un pouquiño. Primeiro de nada comentar, para quen non o sepa, que Paula Fraga, ademais de divulgar sobre teoría xurídica e feminista, é unha abogada penalista e de familia que está especializada na protección á infancia. E na súa ponencia falará do que supón a nivel xurídico a sustitución dos dereitos basados no sexo por aqueles que toman como referencia a identidade de xénero, o cual supón unha aberración xurídica con importantes e prexudiciais implicacións prácticas na vida de todas as mulleres, dado que inutilizan as medidas que tiñamos de acción positiva basadas no sexo, ao igual que as políticas públicas que combaten as desigualdades que existen entre os homes e as mulleres. E un exemplo práctico podémolo ver cando falamos do acoso sexual ou por razón de sexo, xa que non existe un sentido xurídico para desviarse do marco que cualifica debidamente o acoso que sufren as mulleres para sustituílo por definicións amparadas nunha filosofía transhumanista que, por ser tan errática no seu núcleo, confunden o suxeito pasivo dos delitos, é dicir, quen sufre ese delito. Paula Fraga falarános deso e coido que será tamén unha ponencia sumamente interesante. Sí, seguro. Bueno, imos facer unha pequeniña pausa despois de escoitar sobre esta ponencia de Paula Fraga, pois escoitando un tema de Pati Castro. Marcho, iso podes esperarte, mas non perdas cuidado. Vou para voltar co cinto recollido na cintura do meu amor. Marcho, así como marchei, amigo a brincos de mí, por duros tempos de casas que non digo non están, que abandonei ou deixei xa entregadas ao meu desprecio. Marchemos, échame de estupor, que sen remedio volto a mí. Será invención, amañento a tristurada, porque as caixas non coñezan o dolor, debo marchar. Xa estamos de volta. Imos seguir falando sobre o Congreso
da PFRG. Imos continuar agora con... Uxía vai nos explicar sobre outra mesa de debate. Se chama De vítimas a privilexiadas. Vai estar a cargo de Laura Redondo, Paz Filgueira e Rosa Arcos. Uxía, ti podes nos falar un poquinho desta mesa de debate, que creo que moderas ti. Sí, eu son a moderadora desta mesa de debate e, bueno, é unha mesa centrada en violencia de xénero, ¿no? Como viñas dicindo, Sandra, pero sí que é verdad que nela vanse tocar puntos que xa se comentaron hoxe aquí, ¿no? Vais a falar de coeducación, que era algo do que tamén nos falaba Karina, ¿no? Da ausencia dunha educación sexista, como, bueno, que implica, digamos, ¿no? A afastar a coeducación e deixala un pouco de lado a veces pola entrada en escena da promoción da diversidade, ¿no? É como a maior atención a esta cuestión é a veces a expensas da desatención no relativo a violencia de xénero. Isto é verdad que, bueno, a non ser que se lle preste un papel, bueno, unha atención o suficientemente importante ao papel desta coeducación, xa non son nas primeiras etapas educativas, senón en toda a educación obrigatoria e tamén a posobrigatoria, pois, bueno, isto pode traer unhas consecuencias graves, non? Na concepción dos máis novos e das máis novas sobre a propia violencia de xénero. É verdad que nesta mesa tamén vamos a falar de legislación, que era do que viña falando agora Eva, bueno, pois precisamente ao cambiar esa nova conceptualización, ao reformular o que significa muller, sexo e xénero, a consideración das mulleres como cis privilexiadas, pois igual, e sin ser igual, no? Seguramente, e de feito así é, no? Causa unha serie de presuizos, é dicir, se as víctimas de violencia de xénero, os suxeitos desta violencia son as mulleres, se reformulamos este concepto, pois quizás vamos a ter algún problema agora, por un lado, de establecer unha protección destas persoas, xa que a estrutura legal artéllase precisamente sobre as mulleres como suxeitos pasivos deste delito, pois como vai a influenciar, ¿no? Toda esta nova conceptualización a nivel legislativo a hora de poder aplicar as leis de violencia de xénero, tanto para atender as víctimas como para identificar aos victimarios. Tamén é verdad que nesta mesa outra das cuestións que se vai a tratar, pois por un lado que decíamos, a educación, tamén as implicacións xurídicas sempre en relación ca violencia de xénero, pois onde están os recursos, hai unha serie de recursos adicados como pode ser os do Pacto do Estado, os da elaboración, da elaboración quizás non é a mellor palabra, senón como funcionan os CIM, os Centros de Información á Muller, a onde vai todo o presuposto que está dedicado a estas cuestións, está sendo revertido, digamos, nas mulleres víctimas superviventes deste tipo de violencia, non o sabemos, non? O que vamos a falar cas poñentes desta mesa que xa presentaches ti, Sandra, pois, bueno, é analizar se ten algún efecto no uso destes recursos a presión dos grupos transhumanistas e transxeneristas, non? A hora de levar a cabo todo este presuposto de poder axudar as víctimas e superviventes de violencia de xénero. Entón, digamos que vai ser un pouco unha mesa resumo de algún dos temas que xa tratamos e a vez máis específica orientándoos á violencia de xénero. Karina, que nos apuntas ti? Non, eu quería facer, non sei quen o vai a tratar o tema, pero espero que alguén en algunha ponencia ou en algunha mesa explique detalladamente que o que significa o término cis. Porque que explique a orixe e que explique o que realmente significa, porque eu creo que moita xente usa estos termos de cis, bueno, falamos neste caso de cis privilexiadas, pero que se usa ese termo como se fose algo inocuo, e non é algo inocuo, é algo realmente perigoso e que supón como se dixéramos unha toma de conciencia ou unha toma de principios con respecto a unha postura, non? É aceptar unha posición na que a muller está tremendamente perxudicada. E que espero que algunha mesa, e a mesa a súa explicación legal e que si realmente existe ou non existe, porque ante un foro tan grande de xente, porque, bueno, temos unha participación no Congreso terrible, verdad, Sandra? Eu creo que 200 ou... Non teño dato de como imos xa en invitacións para este congreso. Sei que quedan algunhas prazas libres, non moitas,
nun auditorio creo que ten un aforo como de 250 persoas, creo recordar, ou Sí. por aí estaba Sí, o aforo. a Entón, verdade é que vamos a ter, eu creo que vamos a ter un aforo realmente importante e que moitas veces sí que pode servir para abrir os ollos á xente. Eso, que non vai a ser algo entre nós, sempre falando sobre nós con respecto ás cousas que xa nos coñecemos, non, vai ser algo máis a nivel global e eu creo que pode ser moi importante. sí, Uxía. Sí, bueno, é que hai que decir que ahora mesmo este congreso é completamente novedoso. Hai poucas administracións públicas que poidan facer frente a un congreso deste tipo, que poidan convocalo, ¿no? Precisamente somos unha organización de mulleres abolicionistas as únicas que agora mesmo estamos bueno, que temos as posibilidades os recursos para poder leválo a cabo, precisamente por todas estas barreiras legislativas e burocráticas que se están poñendo tamén as administracións públicas. E sí que é verdad que temos o aforo prácticamente cheo e que non son só persoas de Galicia, senón que hai mulleres que veñen de outras comunidades autónomas, porque realmente é un tema de moito interés, e non só aquí, ¿no? senón en todo o Estado. Sí. Bueno, eu espero que a raíz tamén deste primeiro congreso pois se vexa que se pode falar, que se debe falar e que incluso dé a pé a moitas máis iniciativas deste tipo, que ao final, como ti dis, Uxía, facémolas, acabamos facendo as asociacións de mulleres sen ningún tipo de axuda pública, aí estamos. Así que, pois, eu espero sobre todo tamén iso, que dé a pé a que isto se estenda, se fale e se poida falar, sobre todo. Eva, que apuntabas? Volvendo ao tema do presuposto, que falaba antes Uxía do Pacto de Estado e de como non hai presupostos públicos para financiar este tipo de eventos entre mulleres, como curiosamente sí que existen cartos para despilfarrar en outro tipo de cousas que non teñen nin sentido nin razón de ser, como a famosa aplicación das tarefas do fogar, non sei se recordades, que supuxo un gran desembolso económico do noso querido entre comillamos, querido Ministerio de Igualdade, pero despois para facer formación, porque ao final este congreso é un acto formativo sumamente importante, non hai ningún tipo de axuda. Entón, simplemente quería facer ese breve apunte porque me estaba, a verdad, fervendo e quería o soltar. Pois moi ben, desafoga. Bueno, a famosa APA que faz mención, un montón de iniciativas ou actividades se financian con fondos do Pacto de Estado que se realmente, aínda que non hai moita transparencia en canto a isto, os poucos datos que temos a veces ves realmente a que taller ou que actividades se adican os cartos e dan ganas de botar un berro como mínimo, porque non ten nada que ver nin está relacionado con cuestións de loita contra a violencia machista, nin se supón que vayan a axudar esos cartos a mellorar a situación en canto á violencia que sufrimos as mulleres, pero bueno, aí está. Falamos agora, falamos de cartos, pois a min venme á cabeza, se falamos de cartos, a explotación reproductiva. Explotación reproductiva, mercado transhumano de seres humanos. Chámase así a ponencia que vai vía online presentar Berta O. García. Karina, contasnos un pouco desta. Sí, a ver, primeiro, así polo nome, Berta O. García, non pouca xente a coñece. Ela é Omnia Somnia, Sí. A nivel de redes sociais todo o mundo a coñece por ese nome, é unha das máis importantes loitadoras contra os ventres de alugueiro no noso panorama hispánico. Ela é filósofa de formación, pero é militante contra a explotación reproductiva e a trata das mulleres dende fai moitísimos anos. De feito, foi unha das integrantes ou das fundadoras da plataforma Stop Ventres de Alquiler no ano 2018 ata o ano 2018, perdón, nese ano, xunto con persoas de outras nacionalidades,
creou CIAMS, que sería a Coalición Internacional para a Abolición de la Explotación Reproductiva, que copreside xunto con Marie-Joseph de Bellier. Meu francés é unha pena. O sea, bueno, Ana Stoicea Deram, que, vamos, xa vedes que os meus habilidades en políglotas son limitadas. Bueno, en CIAMS hai polo menos 14 países investigando e divulgando contra a práctica de os ventres de alugueiro. De feito, CIAMS é autora do Convenio Internacional Abolicionista da mal chamada xestación subrogada. É un convenio que algún día será asinado e ratificado por todos os estados do mundo, que condena esta práctica violenta como que é unha violación flagrante dos dereitos humanos das mulleres e das nenos os nenos, que quedará máis pronto que tarde relegada aos capítulos máis infames da historia da humanidade. Bueno, pois como a escravitude e o holocausto, literal, é que non hai outro tipo de forma de nomear a esta forma de deshumanización e de menguelada, porque que non ten outro nome máis que menguelada. Ela tamén, xunto con outras activistas, é coautora de varios ensaios, pois, por exemplo, Ventres de alugueiro, unha crítica feminista á xestación por sustitución, ou As novas máquinas de dar a luz, ou a xestación subrogada, un enfoque feminista abolicionista e da explotación reproductiva. Ou seja, libros, ensaios que van destinados a sacar a luz todo este negocio, porque no fondo é un negocio sobre deshumanizar totalmente as mulleres e facer delas pois máquinas expendedoras de nenos para outras persoas. Ela nesta ponencia o que vai a facer é expoñer os datos estremecedores deste mercado, porque son estremecedores a nivel de millóns de dólares ou de euros, que está basado na explotación das mulleres para satisfacer os desexos de trascendencia xenética, porque non son, a verdade é que se profundizamos, aquí o verdadeiro problema non é tanto o de querer ou non querer ter fillos, senón o de expandir a xenética, principalmente do home, que iso é un tema tamén aparte, pero sería principalmente do home, e tamén exporá como esta manifestación do transhumanismo vive un momento de expansión grazas á connivencia dos diferentes estados ou administracións. Por exemplo, a famosa instrucción do ano 2010 aquí en España, que levamos pois vai xa para 13 anos para que se derogue por parte, bueno, para que se anule por parte dos colectivos feministas, e que a partires dela permitirse ou fíxose un coladeiro de nenos traídos de lugares como Ucrania, como, bueno, principalmente Ucrania, que é o lugar máis económico e onde o negocio está mellor establecido con clínicas moi famosas e moi renombradas aquí en España, clínicas de reproducción de fecundación in vitro, bueno, ai, non me sae a palabra. Reproducción asistida. Reproducción asistida, Xesús. Non me sae. Bueno, pois iso, é que, bueno, hai un negocio que hasta estamos a falar de fillos de famosos políticos que están metidos detrás e toda unha inversión de miles de millóns de euros que hai detrás. Entón, bueno, ela vai nos falar de todo isto porque é unha persoa que coñece de primerísima mano todo este tipo de tejemanejes e creo que vamos, que pode aportar moitísimo. Sí, tivemos a Berta no anterior podcast. Efectivamente, foi a entrevista. Quedounos cortísimo tempo porque é unha fonte inagotable de coñecemento dentro deste horrible tema que é a explotación reproductiva. Sí, ademais, a verdade é que acababa de surxir o tema de Ana Obregón e coincidiu máis ou menos que fixemos unha entrevista con ela e nos explicou ata que punto se chega a pervertir e ata, como se dixéramos, a enganar a xente que hasta as doazóns de óvulos entran dentro deste marco e tal. Bueno, ela xa o explicará moito mellor que a min. Sí, bueno, como foi un podcast super interesante, vai ser unha ponencia que, vamos, eu diría que non hai que perdela para nada. Baixo ningún concepto. Eva, non sei se quere decir algo. Sí, respecto ao tema dos ventres de aluguer,
que tamén recordar que son unha problemática que ademais mesturan por un lado o sexismo e por outro o máis puro clasismo, xa que se nutren da vida de mulleres con baixos recursos económicos para utilizalas como incubadoras humanas ao servizo das persoas que teñen un poderío económico ao seu favor. Entonces, pareceme tamén importante resaltar isto máis un pouquiño máis alá de falar do sexismo que está imbuído nesta práctica. Sí, Karina. Sí, pero non soy... A ver, sí, eso é importante sempre. O factor económico, o factor de vulnerabilidade económica, nos temas de explotación de mulleres e de opresión das mulleres, sempre é unha constante. Pero é que estou lembrando, por exemplo, que supoño que ela falará tamén do caso de Cuba. Ali é un caso totalmente altruísta. É que é a outra cara da moneda. Ou ben se usa para explotar mulleres en situación de vulnerabilidade ou ben se usa para abundar na socialización de xénero femenina, desto de que tes que a abnegación, o sacrificio que vas facer, porque que eu saiba, en Cuba non vai haber ánimo de lucro que se vai a facer entre membros da familia. O sea, ti que tes capacidade de xestar, pois xestas para a túa hermana, ou para a túa prima, ou para a túa tía. Entón, quero dicir que é un campo que a vulnerabilidade económica é unha constante en todas as opresións das mulleres, eso está máis claro que a auga, pero que moitas veces neste caso vai máis alá. É unha total deshumanización da muller como persoa e como ser humano normal, o sea, xa é un cacho de carne que podes extraer dela cousas, pois mira, como di o dito, como do porco hasta os andares, pois literal. E perdoade pola expresión. E tamén unha vulneración dos dereitos das criaturas que nacen nestas circunstancias que, a ver, non as nombramos sempre, pero está aí presente, unha criatura que se priva do dereito de coñecer a súa nai, a quen a pariu. Bueno, nada, que apuntamos á ponencia de Omnia Somnia, que a teremos online no Congreso. Vai haber tamén unha entrevista, que aquí se sai un pouco de ponencias e mesas de debate, unha entrevista a unha deportista galega, Paula da Pena, que nos falará de transhumanismo no deporte. Eva, que nos contas desta? Pois Paula da Pena é graduada en Ciencias da Actividade Física e do Deporte, actualmente atópase realizando un máster sobre prevención e adaptación deportiva. É coñecida porque, ademais de ser unha activista feminista, adicou a súa actividade deportiva máis de 20 anos ao fútbol, facéndose viral na famosa sentada na morte de Maradona, na que non quixo rendir moi coherentemente o homenaxe ao falecido. Na entrevista que vai a dar no Congreso falaranos da importancia que supón ter en conta as diferencias tanto anatómicas como fisiolóxicas existentes entre os sexos nas competicións deportivas e de como a pegada transhumanista neste ámbito pretende botar por terra a posibilidade de que as mulleres poidan acceder aos podios. Tamén aprenderemos con ela sobre a connivencia que existe entre os equipos de fútbol, as federacións e aficións con machismo máis clásico e rancio, que temos ainda reciente falando desto o caso Rubiales. E, ademais, falaranos das implicacións e o peligro que supón unha reconceptualización das categorías basadas agora no xénero para as mulleres deportistas, sexan estas ou ben amateurs ou ben profesionais. Pois unha entrevista que imos escoitar tamén con moita atención, que nos parece moi interesante, que si traenos de plena actualidade polo caso Rubiales, como ti tamén dicías, e tamén está agora moi presente pois eso, o roubo, poño así as comillas, de podios ás mulleres por homes que se identifican agora como mulleres. Sí, Karina? Por apuntar algo ao respecto do que falabades, lin eu hoxe ou onte, non sei, a noticia nova de que unha muller de aquí, de Vigo, creo que era, agora fixo a transición de xénero aos 50 e tantos anos e que se nega a participar en competicións femininas porque di que sería injusto e que para as mulleres e que ela é consciente da diferencia e tal, e parece que o colectivo é o que lin, a verdade é que non teño información ningunha ao respecto,
pero parece ser que o colectivo botouselle en riba porque non quere participar con mulleres, ela quere seguir participando en competicións masculinas e pensa que o xusto deportivamente. O sea, ás veces as reivindicacións do colectivo son como a lei do embudo, do funil, que se chama ancho para eles, estreito para o resto. Eu teñome que beneficiar deportivamente como sexa, e se quero participar en igualdade de condicións, non, eso non o podo facer. Non sei, espero que Paula incida moito niso porque a verdade é moi importante ver cal é o sesgo desta xente. O estar utilizando o dereito a participar e tal, máis como unha forma de lei de funil, de todos os beneficios para nós e todos os perxuizos, neste caso, obviamente, son para as mulleres. Só era este apunte, nada máis. Ai, Eva tamén apunta. Apúntanos, Eva. Sí, precisamente sobre este caso, porque o que comentabas agora é un home biolóxico que fixo unha transición máis alá dos 50 anos, amparándose, decidiu participar na sección masculina, competición deportiva de homes, amparándose tamén nas palabras da Federación de Atletismo. Refírome, non foi unha decisión voluntaria de porque sí, sino que argumentou os motivos polos cales consideraba que non iba participar da pantomima de meterse en competicións femeninas porque non o vía xusto nin ético, porque sabe que ten unha superioridade física, fixera ou non a transición. Entonces, nada, solamente era este apunte que... Vale. Sí, Karina. Entón, o que quería decir é que a propia lei permite, dá opción de que participen na categoría que queiran. É dicir, as mulleres trans poden participar en categorías femininas como mulleres ou poden seguir participando en categorías masculinas. E os homes trans, de feito, non participan en categorías masculinas, seguen participando en categorías femininas. Entón, a verdade é que a lei do embudo, neste caso, é sempre acollerse á categoría que máis lles vai favorecer a eles dende o punto de vista de rendimento deportivo. Eso é o que o verdadeiramente sangrante, o verdadeiramente terrible, é que a lei non lles obriga a participar, que eu diría, bueno, vamos a ver, ti agora eres muller trans e tes que participar en categorías de mulleres obrigada, e eres home trans e tes que participar en categorías de homes obrigados. Pois non, poden seguir participando en categorías do seu sexo de nacemento, así de claro. Respecto a isto, a nivel internacional, desde o 31 de marzo, a Federación Internacional de Atletismo prohibiu que as persoas transexuais participen na categoría do sexo contrario ao seu de nacemento. Previo a este 31 de marzo sí que era como decías, pero actualmente xa non é así. E desde aquí que ven toda a polémica. Non sei se recordades con Ana Peleteiro, fai pouco, que hubo tamén bastante liorta con este tema. Actualmente non é así. Eles ou elas teñen que participar na categoría en base ao seu sexo de nacemento. En base ao sexo que non poden cambiar, aínda que transicionen ao outro. Sí, exactamente. Vale. Pois o novedoso neste caso é que esta muller trans que transicionou agora cara aos 50 anos, dicides, di que vai seguir participando na categoría masculina porque a que pertence según o seu sexo biolóxico, polo que entendo, non? E aí está o colectivo botándoselle en riba porque eso contradice todo polo que están montando líos últimamente. Bueno, non dixemos que neste primeiro congreso vaise outorgar un premio que deu en denominarse Mulleres Imprescindibles. Este primeiro premio, Mulleres Imprescindibles do ano 2023, vaise outorgar a Paz Filgueira Paz. Vanos explicar, vanos contar uxía algo sobre isto. Sí, bueno, hubo varias candidatas para este premio, pero finalmente en democracia, ¿no? Por votación das mulleres que forman parte da plataforma, pois considerouse que se debería de dar a ela, ¿no?
Ela é unha maxistrada galega que leva 22 anos exercendo pois, en varias vilas e cidades galegas. En Vigo exerceu como maxistrada titular do Xulgado de Violencia sobre a Muller durante 10 anos. Ela é especialista en violencia de xénero, tanto no ámbito penal como no laboral, e tamén forma parte da Asociación Juezas e Jueces para a Democracia, dentro da que coordinou a Comisión de Violencia de Xénero durante 3 anos. Actualmente é a directora da Comisión de Igualdade e ambas comisións están adicadas a realizar estudos e informes acerca da violencia sobre a muller, tamén da prostitución e da trata de persoas con fins de explotación sexual. Son esas dúas grandes liñas feministas que ela leva tamén na súa traxectoria profesional. Formou parte, ademais, durante máis de 5 anos da Comisión de Igualdade e Estudos Feministas do Consello da Cultura Galega e participa na formación dos membros membros e membras dos corpos de seguridade e tamén na formación continua dos CIM de Galicia. Por outro lado, e paralelamente, porque a verdade é que Paz anda metida un pouquiño en todo, tamén está presente dentro do eido universitario, dando materias relacionadas con igualdade, violencia sobre a muller e, como decíamos, tamén trata de persoas con fin de explotación sexual. E, o Premio Mulleres Imprescindibles é un máis, pois xa foi premiada en outras ocasións, tanto pola súa labor feminista en distintos eidos, como pode ser o Premio Mulleres de Fademur este ano pasado 2022, e tamén o Ernestina Otero deste mismo ano 2023, pero non só pola súa labor como feminista, senón tamén polo seu compromiso coa cultura galega co Premio Peñanovo este en 2019. Entón, digamos que este é un premio a súa labor en prol da xustiza para as vítimas de violencia de xénero e tamén polo seu esforzo na visibilización da mesma. Moi ben, pois nada, aí temos o primeiro, decimos primeiro porque temos moi claro que este congreso vai dar pé a un segundo, a un terceiro, a un cuarto e a un milleiros deles. Entón este primeiro premio vai ir para a Paz Filgueira Paz, que tamén participa, xa o dixemos, pero recordámoslo, tamén participa nunha das mesas de debate, verdade? A de vítimas a privilexiadas. Sí, que non sei se antes o mencionei porque iba tan metida na temática que a veces pasaste por alto as cousas máis importantes. Sí, nesa mesa que eu mesma vou a coordinar estarán Paz Figueira, tamén Laura Redondo e Rosa Arcos, serán as tres mulleres que estarán debatindo sobre estas temáticas que van desde a educación ata o presuposto destinado á loita contra a violencia de xénero, como tamén o eido xudicial, precisamente tendo a Paz Filgueira como representante o mellor de toda esta estructura legal e como funciona o sistema legal para, por un lado, na formación dos corpos de seguridade, pero tamén en todo o proceso de denuncia e acompañamento das víctimas. Bueno, tentamos explicar un pouquiño, creo que o fixemos, sobre a estructura máis ou menos deste congreso, a temática, as ponentes, as ponencias. Non sei, compañeiras, que diríades cada unha? Como queredes falar así deste congreso, cada unha de vos? Karina? A ver, eu creo que é o primeiro congreso feminista que se fai en Galicia. Así, poderíamos definilo como sí, bueno, para que vamos a ser modestas? Non temos por que ser modestas, é así. É o primeiro congreso feminista de verdade que se fai en Galicia. É o primeiro congreso no que se vai falar das mulleres, sen todo o lastre de a posmodernidade, de teorías alleas ao que é a teoría feminista. Eu creo que, sinceramente, é un hito a nivel galego, ou, a nivel feminista galego, que coloca a Galicia a un nivel, como outras comunidades autónomas, como a Rioxa, Asturias, ou Andalucía, que teñen os seus propios congresos abolicionistas e as súas propias xornadas e tal, no mapa para poder falar dende un punto de vista feminista, sinceramente. É que a verdade, estuve botando un ollo e sería, salvo, as congresos, ponencias e charlas que se fan a nivel universitario, pois
sobre abolición de prostitución ou tal, pero que englobe tanto ou que, como se xéramos, este tan centrado no abolicionismo de xénero, que realmente é a irmán pobre do abolicionismo a nivel institucional, eu creo que é o primeiro que se vai a facer, polo menos na nosa comunidade autónoma. Noutras comunidades sí que se fixeron e foron todo un éxito de participación e de repercusión. Así que eu creo que, vamos, o que non vaya é porque, non sei, porque lle ocorra algo moi gordo e non poda ir, pero o resto deberían de ir todas. Uxía, creo que me pedía antes a palabra. Sí, bueno, eu un pouco o que viña dicindo Karina, non? Eu creo que é un congreso novedoso para a nosa comunidade autónoma, que, como decía Karina, vai a falar sobre a abolición do xénero, sobre o papel do xénero na concepción feminista do mismo, que é algo que, pues, últimamente a nivel institucional e tamén a nivel militante é moitas veces o que queda de último dentro desa línea abolicionista. Entón, penso tamén que vai ser un congreso que vai levantar moitas ampollas, pero que, sin embargo, tamén vai a xerar esperanza, non? Creo que vai haber moitas mulleres que van a vir, que van a aprender e que tamén van a querer trasladalo ás súas redes, non? Que quizás, espero, que eso pase, creo que pode pasar, que se pode facer, non? É unha demostración de, mira, incluso sen toda esa financiación institucional, sen o apoio municipal, etc., pódese facer. Entón, creo que vai ser tamén un pistoletazo de salida para a toma de conciencia de moitas mulleres e tamén de homes, non? Xa que este é un congreso mixto, todo o mundo pode vir a aprender. Así que nada, invitar aquelas persoas que aínda non pediron a súa entrada que a vayan pedindo, porque quedan moi pouquiñas, e nada, agradecer tamén a plataforma que o organice, non? A todas as mulleres da organización, e non só a elas, senón as da plataforma en xeral, que están facendo porque isto sexa posible. Eva. Pouco máis que añadir o dito polas compañeiras. Nada, un congreso que ademais leva uns cuantos mesiños de traballo por detrás das compañeiras da plataforma, que se están adicando en corpo e alma á organización desto máis mínimo detalle, e que ademais é un congreso que decíades que pon a Galicia no mapa, un congreso máis que necesario tamén para as mulleres de aquí, e que empeza dando un golpe ben forte na mesa cun unha primeira plana de mulleres arrasadoras que veñen, vamos, a dar o mellor de sí no congreso, nas súas ponencias, nas entrevistas e demais. O dito, que se veña todo o mundo, que acaben coas entradas e que para o ano, se todo vai ben, máis o mellor. Seguro, máis e mellor. Karina, que aínda querías dicir algo máis. Sí, porque esquecime de darlle as grazas a todas as que participaron na organización, porque a verdade é que o cartel é algo fora do normal, é inmellorable, foi unha sorpresa, pero vamos, unha sorpresa a nivel positivo de decir o nivel das ponentes, o nivel das participantes, e que, bueno, eso, nada máis que darlle as grazas, porque o traballo que fixeron é encomiable e nada, é que non teño outra cosa que máis que decir. Grazas, é que todas teremos que dar as grazas porque, vamos, é un esforzo tremendo e bueno, esperemos que saia como ten que sair, porque non pode sair mal. Sí. Veña, e dende aquí eu tamén me sumo a esas gracias ás compañeiras da organización que levan, como dixo Eva, uns meses aí de traballiño en corpo e corpo, moi potente, que lograron pois este cartel que quixemos aquí resumir, expoñer para contar un pouco. Este cartel tan potente, con mulleres tan interesantes, tan profesionais, tan sabidas nas materias das que van facer esas ponencias, das que van participar nesas mesas de debate. Esperamos que este congreso sexa un éxito, pois non só porque veña moita xente que vai vir, que imos encher o espazo enteo, non só pola cantidade de xente, senón porque, como dixen antes, eu espero sobre todo que isto sea como un xerme, como a chispa que fai brotar, sobre todo, que se poida falar
de cousas que parece que non se pode falar, que se poda falar con tanta sabedoría como nos van falar, por suposto. Que este congreso tamén nos dea esas armas que necesitamos para saber de que estamos falando cando falamos de transhumanismo, esa deshumanización que sufrimos as mulleres, esa mercantilización que sufrimos as mulleres. Entón, pois nada máis pola miña parte. Reiterar as gracias ás compañeiras. Eu teño clarísimo que sí que vai ser un éxito. Que esperamos vervos a moitos, a moitas, neste primeiro congreso que organiza a Plataforma do Feminismo Radical de Galicia, que leva por título Transhumanismo, deshumanización que normaliza a mercantilización da muller. E volvo a repetir a páxina web, que é www.congreso.mulleres.gal, porque sabemos que aínda quedan invitacións que ali se poden retirar. Ali tedes tamén toda a información sobre as ponencias, sobre as mesas, sobre as ponentes, pouco máis que dicir dende aquí. Despedimos. Compañeras, non sei se queredes dar algunha frase final de despedida. Nada, moitísimas grazas por contar comigo para esta ocasión tamén e nada, ata a próxima, compañeiras. Grazas, Karina. Vémonos. Pois nada, dende aquí despido, xa despedín a Karina, Vémonos. Uxía, despídome tamén de ti, tamén nos vemos. Grazas. Eva, tamén me despido de ti, que tamén nos imos ver. Verémonos esta semana que ven no Congreso. Unha aperta moi grande para todas. Repito a data, creo que a dixen varias veces, pero volvo a repetir, 18 e 19 de novembro en Teo, primeiro congreso organizado pola Plataforma do Feminismo Radical de Galicia, Transhumanismo, deshumanización que normaliza a mercantilización da muller. Ali nos vemos. Moitas grazas.